Imos que información deportiva. 300 deportistas participarán na quinta regata provincial de piragüismo. A regata desenvolverase na praia de Barraña e competirán remeiros de prebenxamín a cadete. O piragüismo protagonizará o calendario deportivo de Boiro esta fin de semana. O Club Rías Baixas organiza, en colaboración co Concello, a quinta regata do circuito provincial desta disciplina, a penúltima da cita. A praia de Barraña será este sábado o escenario elixido para que os participantes, chegados de diversos puntos da provincia da Coruña, amosen o seu bo facer na piragua. As categorías que van a participar son dende a categoría prebenxamín hasta a categoría cadete, son todas categorías de promoción e de deporte base do piragüismo. Vamos a ter unha participación de en torno aos 300 deportistas, 300 nenos que van a estar aí na praia de Barraña dos diferentes clubes da provincia da Coruña. Empezaremos a regata ás 4 da tarde, cas primeiras categorías, que son as categorías prebenxamín e benxamín. A competición alongarase ata as 7:30 da tarde coa categoría cadete. En función das idades, os piragüistas terán que remar diferentes distancias. Para as categorías inferiores, hasta infantil, terá unha distancia de 1.500 metros, e para as categorías infantís e cadetes terá unha distancia de 3.000 metros. A regata prevese que se dispute paralela á praia de Barraña, aí nas colonias onde temos a nosa sede. A verdad que é un entorno espectacular para a práctica de piragüismo, sobre todo cando temos, o clima nos acompaña, como xa se ven vendo dos últimos campeonatos, o ano pasado o Campeonato Galego de Barco Dragón, fai 2 anos tamén tuvemos provincial. O club local terá representación nesta quinta regata do circuito provincial na que remarán unha trintena de deportistas boirenses. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, afirmou que o sábado será unha xornada de deporte e piragüismo no municipio. Esperemos que todo transcurra. Evidentemente, o que máis nos preocupa sempre é a climatoloxía, porque falamos de nenos pequenos e tal, para que a prova se dispute con seguridade, non? Que creo que así vai a ser. Quero lle dar a noraboa, estamos moi orgullosos do traballo que está a facer xa durante tanto tempo o Club Piragüismo Rías Baixas. Acaban de acadar a clasificación para o vindeiro mundial en China de Barco Dragón, outra vez, xa foi campeón desa modalidade, campeón do mundo, que logo se di, e, creo que se clasificaron hasta 9 deportistas do Piragüismo Rías Baixas, 7 masculino e 2 femenino. Polo que sinalou que se trata dun club referente a nivel galego e nacional. Agarda que a xente se anime e se achegue á proba para desfrutar do piragüismo e das novas xeracións.